Os técnicos municipais deron xa o seu aval ao novo proxecto construtivo que converterá a piscina de Campo Longo nun gran centro deportivo municipal. Trátase dunha rehabilitación integral coa que se ampliará o actual conxunto deportivo e co que aumentarán o número de actividades. Proxecto que, como sabedes e como se ve aí, máis que unha reforma, é unha rehabilitación integral, non? E vese aí claramente que é unha instalación moderna, pois con moitísima luz, adaptándose a, digamos, as novas formas que teñen todos este tipo de instalacións, non? Que cando vamos polo mundo adiante, pois vemos que iso, que teñen moita cristalera, moito tal, bueno, pois que entra moita luz, moi aberto, etc, etc, non? Pois, ese é o proxecto. O proxecto está xerando moita expectación e máis da metade dos socios actuais xa reservaron a súa praza para outubro, que será cando finalicen as obras. O proceso de admisión para a xente non vinculada coa piscina abrirase o 11 de marzo. A empresa o que me manifesta é que está sorprendida da boa acollida. E, por outro lado, digamos, aparte de esa expectación, destacar a fidelidade hacia, digamos, esa instalación por parte dos actuais usuarios, non? O proceso de contratación da construtora que vai a facer as obras na piscina está moi avanzado. Cabe recordar que contará cun orzamento de máis de 4,5 millóns de euros, co que se pretende duplicar as instalacións actuais.